Zorvec vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica de Areiro aconsella manter o nivel de vixilancia para actuar a tempo no caso de que se detecte a primeira mancha de mildio. Dende o centro dependente da Deputación de Pontevedra matizan que non se observou estas semanas síntomas de mildio nas viñas e que os prognósticos das diferentes axencias meteorolóxicas para os vindeiros días non son favorables ao desenvolvemento do patóxeno. Nestes momentos, Areiro ten recibido información da aparición dunha mancha esporulada no Salnés, concretamente no concello de Vilanova de Arousa, na zona de Baión, e doutras en esporular en Arbo. A detección só destas dúas manchas pode explicarse polo escaso desenvolvemento das viñas e polas temperaturas nocturnas frescas.
A Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas organiza o vindeiro 7 de maio en Madrid o seminario Ferramentas de Comercialización e Venda para Adegas. Trátase dunha actividade que busca axudar as adegas adscritas ás DOs a aumentar os seus coñecementos e a estar mellor equipadas para afrontar un dos principais obxectivos do momento actual, vender máis e vender mellor. A cita terá unha duración de 4 horas e media e estará impartida por Álvaro Ribalta, un dos 5 españois co título de Master of Wine, é o único deles que se dedica especificamente á comercialización. O seminario desenvolverase entre as 10 da mañá e as 2 da tarde. Poderá seguirse presencialmente dende o auditorio de Espazo Ronda en Madrid ou online. As dúas modalidades son gratuitas e precisan de inscripción previa. A actividade permitirá dotar as adegas das capacidades que se requiren hoxe en día para posicionarse e diferenciarse en un mercado altamente competitivo. Para iso abordaránse na parte inicial aspectos como a importancia da historia para contar sobre os viños, sobre as persoas que hai detrás, sobre o territorio no que se producen ou sobre a filosofía vitivinícola, así como tamén as fichas técnicas sobre o produto ou a información que se debe ter en conta para presentar tanto os viños como a adega e o seu enfoque en función dos diferentes formatos e soportes nos que debe presentarse. Seguidamente trataránse conceptos clave para a venda, como as decisións estratégicas que a adega debe adoptar nesta tarefa, a arquitectura de gama, a elección de prezos de cada un dos viños. Tamén se proporcionará información sobre as diferentes formas de promoción da marca, tanto entre profesionais como entre o consumidor final. A acción contempla un bloque dedicado especificamente á venda que se dividirá en dous apartados principais, o mercado doméstico e o de exportación. En cada un dos cales se tratarán temas como a dixuntiva entre a elección de importadores, distribuidores, os tipos de canles de venda e as estrategias para seguir en cada mercado. Os viños de Rías Baixas aterran en Colombia. Dende o ano 2021, este mercado latinoamericano amosa un verdadeiro interese por estes viños atlánticos, chegando a duplicar as súas exportacións. Un impulso que se mantén os seguintes anos e que converte a Colombia nun mercado emerxente. Precisamente este interese crecente levou a que a denominación de orixe organizase por primeira vez 2 xornadas ao redor dos Rías Baixas en Bogotá. O acto central consistiu nun showroom protagonizado por máis de 50 marcas desta denominación, unha boa representación actual das diferentes tipoloxías de viños e anadas. A el asistiron máis de 170 profesionais do sector, dos cales medio cento participaron na clase maxistral impartida por Nicolás Reines, catador bogotano que asesora bares e restaurantes, é profesor de cátedras, plataforma de cultura ilustre e que ademais foi considerado o segundo mellor catador de Colombia en 2021. Unha das xornadas estivo dirixida ás adegas desta denominación de orixe, as cales puideron coñecer de primeira man todo o relativo á situación política, económica e comercial de Colombia, así como de que maneira este contexto sociopolítico inflúe na exportación. Dando un paso máis, as adegas ata alí desprazadas, acompañadas polo persoal do Consello Regulador, visitaron diferentes tipos de establecementos de venda de viños, como unha viñoteca, un wine bar e un supermercado, nos que actualmente se vende Albariño Rías Baixas. O obxectivo era aprofundar no seu coñecemento do devandito mercado. Segundo datos da consultora Nielsen, o viño xa é a segunda bebida alcohólica máis vendida en Colombia. A maioría do viño que se consome neste país é importado, sendo España un dos principais produtores. En 2023, Colombia importou preto dos 74.000 litros de viño de Rías Baixas, cuxo valor acadou os 667.000 euros. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Estoy segurísima de que sabréis aprovechar la oportunidad. Estoy segura de que dejaréis efectivamente el listón muy alto. Por lo tanto,
quiero proclamar en este momento, desde el día de hoy, oficialmente abierta con esta gala de apertura a Cambados como ciudad española del vino 2024. Xa é oficial, Cambados dende o pasado sábado a cidade española do viño. A vila estreou este título, o primeiro concedido por Acevín, cunha gala que aproveitou para presentar as actividades da programación deseñada especialmente para este cargo. Toda unha serie de actividades que vamos a desenrolar ao longo deste ano 2024, neste nombramiento tan importante para Cambados e para a Comunidade Autónoma de Galicia e para o conjunto do sector enoturístico galego. Entre as propostas, o Concello quere recuperar o Enobus, celebrar a segunda edición da Festa do Albariño en Cuxhaven, Alemanha, e ser a sede do Campeonato de España de cata por equipos. Vamos a ter, a parte das actividades que hoxe vamos a presentar, pois o día 12, 13 e 14 de xuño, a Asamblea Xeral de Acevín, e no próximo mes, o mes de maio, tamén vamos a anunciar que Cambados, para o ano 2025, vai a ser a sede do Campeonato de España de cata por equipos. Este ano tócalle a Peñafiel, en Valladolid, 2023 foi a San Sadurní, 2022 Jerez da Frontera, e ora, para o ano que ven, vamos a ter un evento importante. Haberá máis accións, como un desfile de moda de vestidos de papel, unha forte aposta polo turismo mariñeiro e diferentes experiencias gastronómicas. Van ser actividades vinculadas con tres ideas fundamentales. A primeira, que Cambados é mar. E haberá actividades, haberá presentacións onde vamos a ver Cambados e Camiño de Santiago e tamén vamos a ver coxemento da Mancomunidade de Solnés e Cambados tamén é arte, cultura, patrimonio e vamos a ver perfectamente coa nosa diseñadora máis internacional Eva Soto. Pero unha das propostas centrais desta cidade española do viño cambadesa será a celebración da Festa do Albariño de Vitoria, un xeito de trasladar o éxito do sector de Rías Baixas aos galegos na diáspora. E ten unha significancia importante porque Galicia, históricamente, é unha comunidade de migrantes. Somos unha comunidade de migrantes, no seu momento tivemos que sair pois, outras comunidades autónomas de España como o País Vasco, Cataluña, outros países europeos, América Latina, etc., fundamentalmente por circunstancias laborales, e nun evento desta relevancia, pois, creo que é fundamental e esencial ter en conta a todos esos compatriotas que están fora da nosa terra e que tamén se sintan totalmente partícipes deste nomeamento tan importante. Un nomeamento de Cidade Española do Viño que Cambados está decidido a aproveitar para seguir posicionándose como un dos principais destinos enoturísticos do Estado. Ben, todas as actividades, todo o que facemos na Concellería de Enoturismo, no Concello de Cambados, obviamente a promoción turística de Cambados, a promoción das adegas, da denominación de orixe en Rías Baixas, pero cun objetivo estratégico fundamental, o decíamos en Fitur, que, bueno, nos meses de xullo e agosto temos moitísimos turistas, os vamos a seguir tendo, desde o punto de vista logístico e xa moi difícil pois, acoller a máis visitantes, pero sí que hai que traballar na desestacionalización do turismo. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O García de Camaño de Pazo de Rubianes, gañador do primeiro premio da 27ª Festa do Albariño de Palma de Mallorca. Trátase do viño de maior crianza que elaboran nesta adega Vilagarcía. Completan o podio David Observador de Baión no segundo posto e Trailalá de adegas de Rexurdir no Concello de Barro e Terra de Mareas da adega Meañesa do mesmo nome. Estas dúas últimas comparten o terceiro posto despois de empatar a puntos. En canto ao cuarto e quinto premio recaeron en Señorío de Rubiós, As Neves e Lagar de Cervera do Rosal. A cita desenvolveuse no Real Club Náutico de Palma. Participaron desta edición máis de 40 adegas cun total de 70 referencias. Ademais dos adegueiros que se desprazaron ata Mallorca para participar na cita, o Concello de Cambados estivo representado polo seu alcalde Samuel Lago e polo concelleiro de Enoturismo José Ramón Aval. Tamén asistiu á festa o seu promotor, o hoteleiro Antonio Seijas. A entrega de premios aos gañadores celebrarase despois do verán nun acto no Concello Cambadés. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos,
que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Algunhas das principais marcas galegas da gastronomía de alta calidade deronse cita esta semana no Pazo de Rubiáns. A finca Vila García acolleu a primeira edición da feira Xuntos Saborea Galicia. Es una oportunidad muy buena para probar producto premium que está triunfando en tanto la alta restauración como en tiendas especializadas, no solo en Galicia, sino en toda España. A adega Pazo de Rubianes, a conserveira de Carrilos Peperetes, a queixería Airas Moniz e a empresa cárnica Discarlux son os impulsores desta cita dirixida aos profesionais do sector da hostalería. Un día maravilloso en el que vamos a conocer mucho, porque si estáis aquí, eso porque sois profesionales de la gastronomía, porque sois amigos o porque tenéis algo de relación con este mundo que tanto nos gusta, que es el del comer y el beber. Os asistentes degustaron numerosos produtos e asistiron á presentación de algunhas das novidades que chegan este ano ao mundo gastronómico. Todo da man destas 4 marcas galegas que levan xa 4 anos impulsando esta iniciativa. Nosotros llevamos colaborando con las 3 marcas con las que estamos trabajando en co-branding desde hace ya varios años, con unos resultados excepcionales que nos hacen cada vez estar más convencidos de esta fórmula de colaboración y que cada vez nos encontremos máis xuntos. Unha quincena de empresas participaron na cita cos seus stands ofrecendo degustacións e atención comercial. Entre as diferentes actividades que se incluíron na programación da xornada, no marco da feira realizouse un cuarteo de lombo de vaca, unha cata de brandis e a cata de 12 anadas diferentes do Pazo de Rubianes. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorbec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.